Bueno, e hoxe, por certo, abrimos páxina de saúde cun destes temas que nos encanta tratar aquí do termómetro, que igual non falamos moito, pero é moi importante. Vostedes, cando se soan co pano, fíxanse na cor dos mocos? Bueno, pois teñen que facelo a partir de agora, porque pode ser sinónimo de enfermidades que nos vai contar Héctor agora. Cuidado con un resfriado non é bom. Ahora no inverno o máis normal é ter mocos. Pero fixámonos na cor dos mocos? Sí, a veces son amarillos, outras veces son blancos. Eu só me sono a nada máis. No, eu non, eu normalmente o máis fuerte que podo para intentar quitar todo. Non especialmente, pero se son amarillos sí que me preocupa un pouquiño. E que é o máis molesto de ter mocos? Non podo respirar, a dificultade e o dor de cabeza. A mí o que máis me molesta é cando teño a nariz taponada. O peor que levo é non dormir durante a noite. E temos algún truquiño por aí? Sí, agua de mar aquí e agua de mar aquí e ya está. Temos un truquiño de vapores de eucalipto, tomillo, orégano, ajo e cebola. E poñelo cerquiña de ti na camiña. Cuidado con un resfriado non é bom. Bueno, saben como neste asunto, máis ou menos na rúa, todo o mundo ten unha idea, que me estou rindo. Héctor, que traes aí? Pois traigo, non imos falar de mocos, pois traigo mocos, claro. Eu de verdade. Hai que, sempre a proba, hai que... O que pasa é que estes pola cor que teñen, a ver, ti pensa pola mañá, levantaste da cama, tes así unha flegma aí que faz forza, botas a flegma e atopas isto, vas correndo ao centro de saúde. Claro, outra cousa é que teñan cita para darche, pero vas correndo porque esta cor, pero bueno, moito máis aló porque... Pero iso sería un moco como xurásico, non? É unha cousa... Totalmente, ou seja, imagínate isto saindo polo nariz, a ver, claro. Entón, isto realmente é un xoguete, isto non é un moco de verdade, pero hai xente que bota mocos deste color. Dese color? Sí. Eu vin mocos de moitas cores, de verdad que xo digo. E no laboratorio tamén vense cores moitas, porque ás veces pides unha mostra de moco para estudiar. En serio? Sí, daslle un anaclín, un boteciño desta persoa, e dices, recolle aquí o moco, que imolo estudiar para ver. Entón, claro, cando che levan o moco, pois ás veces ves isto, ou marrón, ou vermello, ou incluso ás veces negro. Negro? Ai, tamén, sí. Entón, imos falar dos mocos, das cores, e de como botalos fora, porque a veces atáscanse aquí dentro e non hai forma. Efectivamente, ademais agora que época de catarros, de constipados, estamos todos veña co pano soándonos. Claro, que nos din, Héctor, a cor das mucosidades sobre como estamos de saúde? Creo que temos un grafismo que podemos ir vendo esas cores dos mocos e de que son sinónimo, non? Por exemplo, cando son así case transparentes, non? Claro, que son os máis habituais. Sí, cando botas a típica flegma que tes aí atascada e tal, é de que é transparente. Bueno, pois esa cor transparente é a cor normal do moco, é a cor normal. Eso sí, ademais cunha textura como a clara de ovo, unha cousa así, non? Esa textura sí, como así, medio espesiño. Sí, como medio esto, como a clara de ovo, esa textura, pero en transparente, claro. Bueno, pois esa é a cor normal do moco, que podémolo botar pola mañá, porque a veces quedan aí un poquinho atascados, porque todos os días fabricamos moco. Todos os días, aínda que non estemos constipados. Aínda que non estás enfermo, aínda que non estás constipado, todos os días fabricas moco, porque todos os días tes moco recubrindo os teus pulmóns, o teu nariz por dentro. Entón, como está aí recorrendo, pois está todo isto ben cubertiño. É dicir, que o moco, ademais de para molarnos, serve para algo. Porque ten moitas funcións, e como decimos, se transparente, pode ser ou ben por unha catarreira sinxela, ou por un proceso alérxico, ou simplemente non hai nada, porque realmente, aínda como digo, que se esa moita cantidade que nos soamos, esa hai moito moco transparente. Claro, cando é moita cantidade é porque podemos ter ese proceso alérxico ou ese resfriado. Aí é cando xa temos moita, porque todos os días un pouquiño, uns 30 mililitros de moco é o que fabricamos de xeito normal. Ajá, vale, pois seguimos aquí ca gama cromática. Cal sería o seguinte moco? Amarelo, que significa? Amarelo, verde ou marrón. Vamos meter todos no mesmo saco, porque esta cor, ese amarelo, verde, marrón, eso xa nos está avisando de infección. Infección. Temos unha infección. Eso sí, non sabemos se por unha bacteria, se por un virus, de onde ven esa infección, pero sabemos que hai unha infección. Eso sí, hai que consultalo, pero non preocuparse e, sobre todo, non medicarnos nos pola nosa conta. Non coller e dicir, bueno, vou tomar antibióticos porque teño moco verde. Non, eso non o imos facer nunca. Vale. Solo sorprendernos un pouquiño, se vemos un moco verde e xa está, o noso corpo está loitando contra unha infección. Vale, e se temos moco vermello? Claro, o moco vermello xa asusta máis. Por qué? Porque o moco vermello é vermello porque hai sangue. Claro, porque dentro, isto pode ser por unha infección, pero ese vermello é sempre por sangue.
hai que alertarse, pero ata certo punto. É dicir, se nós, por exemplo, levamos unha temporada con tos, con moita tos, cun problema de farinxite, e de repente botamos unha flegma ou un moco e vemos que te leva un pouquiño como de trazas vermellas, é un pouquiño de sangue, pero non hai que alertarse, porque pode ser da propia irritación de estar continuamente tosendo. Eso sí, se eso é algo habitual, ou vemos que vai a máis, ou pasa o tempo e seguimos botando esa flegma con un pouquiño de sangue, aí sí que xa temos que consultalo porque pode haber outro problema. Por certo, que diferencia hai entre moco e flema? Pois é o mesmo. É o mesmo? Sí, realmente é o mesmo. A diferencia está onde está situado. O moco é o que está no nariz ou na gorxa, aí lle chamamos moco, pero cando está no pulmón, na parte baixa do pulmón, chamámoslle flegma. Pero realmente é o mesmo, que basicamente, isto está composto basicamente por auga, o 95% do moco e da flegma é auga, e logo o resto, pois mucina, que é unha sustancia que é a que lle dá esta viscosidade, esta cando é así, ese que é pegajoso, sí, é pola mucina. E logo tamén leva algo de anticorpos, algo de células, que levan por aí algunhas células mortas, pero sobre todo auga. Vale, entón, que enfermidades poden denotar pois eses mocos que temos no noso organismo? Por exemplo, vexo por aí, claro, sinusite, neumonía, entendo que tamén isto dependerá da cor deses mocos. E de onde estean situados eses mocos, porque, por exemplo, falamos de sinusite cando ese moco se acumula nos senos nasais, que témolo por aquí nesta maqueta e ímolo ver moi ben, porque aí é onde están os senos nasais, parece que non, pero temos unha cavidade aí moi grande, na parte de atrás do nariz. Entón, nesa parte tan grande, nesa cavidade que temos por aquí, aí está, toda esta zona de aquí, se acumula o moco aí, esos son os senos nasais, por eso nos dói a cabeza, por eso sentimos esa sensación así como de ter aí a cabeza chea, porque o moco quedouse aquí arriba. Aí atascaiño. Neses senos nasais. Logo xa, se baixa para baixo, pois podemos falar dunha neumonía, podemos falar de outros problemas respiratorios, porque xa o moco empezou a baixar. Vale, Héctor, hai unha maneira, un xeito correcto de soarse os mocos? Esta é unha pregunta un pouco rara, sei non. Non é tan rara, porque moitas veces, que a xente quere botar os mocos, e ás veces pois non o facemos ben, claro. A veces incluso hai xente pois que ao esbirrar e demais pois tapa o nariz. Pero a ver, define non facelo ben. Claro, non facelo ben sería, por exemplo, cerrar as orellas ou cerrar, porque claro, cando nos facemos forza para botar ese moco fora, se nos taponamos as orellas, por exemplo, non estamos permitindo que se igualen as presións. Ou se, por exemplo, cerramos ou estornudar, ás veces moita xente que tapa as propias saliñas do nariz, entón está aumentando tamén a presión e pode te levar, pois incluso perforar o tímpano. Entón é algo que temos que facer sen un exceso de forza, pero sí coller primeiro un lado, logo outro, facer algo de forza, pero non unha forza excesiva tampouco que nos acabe perforando o tímpano, que algún caso hubo xa. Que pano recomendas? De tea? De papel? Claro, esta pregunta tamén é moi boa porque ás veces, sobre todo a xente maior, tende a usar ese típico pano de tela coas iniciais aí grabadas, que é moi bonito, pero non é moi recomendable. Por que? Porque pensa que cando ti botas o moco, aí estás botando virus, estás botando bacterias, estás botando a enfermidade que ti estás botando fora, está quedando no pano. E logo, media hora despois, volveste sonar e volves coller esas bacterias, eses virus, e volves a arrimalos á cara e volves a respiralos outra vez. Por eso, o ideal sempre son os panos de papel desbotables, utilízalo unha vez e logo xa o tiras e non estás aí recocendo esa infección e continuamente levando a infección de novo. E os sprays estes nasais que hai tamén, non? Como estes que traes aquí? Claro, porque trouxen aquí unha serie de cousas que podemos facer na casa para tratar de botar os mocos. Vale, se temos un catarro, por exemplo. Claro, si é certo, ou a típica flegma que se atasca, que é difícil de botar, que está aí como moi pegada, entón é complicado botar ás veces, non? Entón temos por aquí os lavados nasais, que sí que podemos empregar, especial non os típicos sprays ás veces que levan medicamento, que esas veces xeran adicción, senón estes sprays que levan auga de mar, simplemente, e que podemos facer ese lavadiño nasal, que nos vai axudar a limpar todo o circuito nasal e a botar ese moco fora. Temos tamén un humidificador. Por qué? Porque isto que vai facer cando respiramos ese vapor é tratar de que o moco que temos no sistema respiratorio que sexa máis fluido, que non estea tan espeso. Podemos empregar un aparello similar a este, un humidificador, ou tamén simplemente no baño, crear vapor coa ducha, crear ese vapor, meternos dentro cando está ese vapor e respirar ese vapor, porque vai axudar a botar fora todo ese moco que está aí moi espeso e que vamos facelo un pouquiño máis líquido. Decíamos que o moco é 95% auga, así que hai que beber. Se bebemos máis cantidade de auga, vai axudar
axudar a que o moco sexa máis líquido e o podamos botar. E por último, este aparello que é? Que teño Pois moita mira, estos son curiosidade. unhos aparellos que se alguén na casa os pode conseguir, vanlle a axudar moito a fortalecer os pulmóns e a botar fora todos eses mocos. Se non os temos, podemos empregar, por exemplo, un globo, que tamén nos valería. Se che parece, poñémolo a proba. Veña, dalle. Pois mira, collemos o aparello e o que temos que facer directamente é, así estaría ben posto, e o que temos que facer é coller aire, pero mantendo o nivel nesta cariña sonrinte que é a do medio. É dicir, aí está un pouquiño de dificultade que temos que ir probando para mantelo aí no medio, nin arriba nin abaixo, aí no medio. Vale. Ajá. Bueno, está ben, non? E mentras tanto vemos como vai subindo este outro nivel tamén que nos indica a capacidade que temos pulmonar. Entón realmente vai a axudar moito a limpar ben os pulmóns de moco. E de paso, pois vemos como estamos por dentro. Pois maravilloso, encántame os gadgets que sempre nos trae Héctor Castiñeiro ao programa. Grazas, querido. Un placer. Máis cousiñas que aprendemos hoxe.